como imagino que as persoas vivían máis ben da, do campo, non? Do campo, si, sí, era o campo do que se vivía. Traballaba, entonces había moita xente nas aldeas, as familias eran máis grandes que agora, estaba, o sea, agora non hai nada, agora a zona rural está, está desierta. E a xente foi marchando? A xente despois marchando, primeiramente empezouse a xente largándose pa Cuba, Argentina, todo ese sitio, logo foise pasando aos Estados Unidos. Ah, tamén? Sí, sí, mentre xente foi aos Estados Unidos, despois de Cuba, os sin parar, estuveron alá, a Venezuela, foi unha emigración moi grande de aquí a desta zona, de todas estas zonas, a Venezuela. Estaba en ese momento, estaba mellor que está hoxe, senón, vaya de mala. Pois, imagino que sí. Pasa, aparte de eso, despois veo a emigración a Europa. Xa posterior, non? Posterior. Posterior veo xa despois, xa no ano 60 foi cando se empezou. Eu, por exemplo, marchei para Francia no ano 58. Foi un... Como turista, sin ser turista. Porque tiño un tío ali, que era un refugiado de guerra. E claro, escribíamos e tal, e ben, vía a vida mal, que era todo. Por exemplo, os refugiados ali queríanlle a España, queríanlle máis a España que lle queríamos que estábamos aquí. Pero o que non querían era o régimen. O que tiñan en contra do régimen, porque era normal, eran da parte da república, como... Era o que tiña. E foi un balada que dei malá, me gostei a 11 anos. Con eles vivín bastante tempo con xente, porque claro, conocíanse entre os refugiados, uns e outros. E estuvo ali. Despois, pero de ali vime no ano 70, vim para quedarme aquí. Xa me quedei aquí, e fui con eso. E a estudiar foi un... para traballar para a carretera do Empalme, de aquí de Carlos a Sandín. Que aí heredeu o nombre de Pinche, porque foi un de Pinche, tiña 13 anos. E o encargado que estaba aí, que era un... de Pontevedra, o apelidábase Truitiño, paraba aquí en Calvos, cando se empezou a carretera, que tiña aí unha miña madriña, que era a miña madriña, tiña unha especie de fonda de, que era antes. E paraba aí un día, vin un dela, dixen, nada, non se meteu carretera, es que máis este rapaz teño que levarlo de Pinche, teño que levarlo, levou-me para lá. E ela andou, ali foi tempo, tei 3 anos. Con 13 niños xa traballando... Sí, iba todas as mañas para lá. E un día, algún día que chovía eso, non iba, iba á escuela con maestro. E despois pola noite iba ao colegio, porque tiña moito interés que... Pero bueno, encontraba este neso. Ganaba, tiña, pagábame 9 pesetas o día. E a proporción eu ganaba máis cos que estaban, porque eu era para levar agua, levar e todo eso. Eu queria traer, eu queria palear, como os outros querían. Bueno. E os peus, os homens, ganaban 12, así que a proporción eu estaba máis pagado que estaba en iles. Pois. E terminou esa carretera cobrando eles 15 pesetas e eu 12. Ainda era ben. O sea, tú, que os pesetas de libra. Sintera ben, si sí, señor. Logo, despois de terminar a carretera, marchei para Bilbao, para Vitoria. En Vitoria era unha escravidura nun túnel que era un viaduto para levar agua desde Villarreal de Álava aos outros son de Bilbao. Ali estábamos metidos nunhas barracas, como se va. Como se podía. Parei pouco tempo, vim para casa porque aquilo non era. Vim
E logo despois marchei para Barcelona. En Barcelona estábamos, ganaba 115 pesetas a semana e pagaba 120 de pensión. A semana? Quedaba un duro. Entonces ni fumaba ni... Tamén estuve 3 meses solo. E ali vim para Asturias, para Minas. E aí ganei cuartos. E ganaba ese cuartos. Cheguei nesa época, antes de ir ao servicio militar, a ganar 6.000 pesetas a semana, ou sea, ao mes. Carai. Traballando a destajo. Era, cando vemos sempre, tanto amigón, facendo anillos, ganaba, cando pagaba 600 pesetas de pensión. Dizía que, mira, se eu andaba ya, porque antes non é como agora, antes ibas, e trataba de axudar a casa, mandaba aos pais, claro. Sempre que viñalle mandando 500 pesetas todos os meses, e era lle moito, que axudaba moito. Imagino que sí, porque estamos falando do ano sobre o 50 ou por aí, non? Sí, o 52. Os 500 pesetas ainda era unha axuda. Era, porque o sueldo que tiña eu era 72 pesetas por día. Todo o resto era adestado. E unha vez que pasaxe de 3 meses traballando desta cobrindo esa media, despois tiña que xo pagar. Claro. Pagaban xa media esa, aunque estuver cando a veces mandaban para outro sitio, que non estaba pero tiña que xo xo pagando eso. Tamén o traballo na mina... A mina, eu que sei, é un traballo que ao estar ali é bonito porque pasas o tempo enseguida. Estás alá metido na nocturna, xa queres por baixo, estás eso, non ves día, non ves nada. Son 7 horas. E pasaxe ese tempo pronto. Eu despois mandaba unhas veces pa fora pa preparar para vías das vagonetas e deso, o hormigón eso, e rendía moito tempo. O gusto basta estar dentro, é unha maravilla. Pa un. Ali, estaba contento. E de ali despois fui ao servicio militar. O servicio militar podía facer na mina, traballando na mina. Aí sí. Pero eso xa tiñas que facer un contrato e tiñas que votar 3 anos. E eu eso non me dixe, vou cumplir o servicio militar, ou dir, vuelvo, que sei, pero non queria estar sujeto a esas cosas. E volví. E canto votou na mina, entón? Estuve 4 anos. 4 anos na mina. Estuve 4 anos ali na mina. En 2 temporadas, porque vim cando para fazer o servicio militar e despois vim para lá. E despois foi cando marchei para Francia. E onde me tocou? Chama de Langreo, en Asturias. Langreo. Acabou. Si, sí, porque agora está todo moi mecanizado. Agora está mecanizado, é todo. Si, sí, si. Sí. Aqueles traballos así máis pesados hoxendía xa non... Aquilo de cargar os barcos e descargar e tal, non sei. Ademais, se mandan a fer eso de sacos de 100 kilos nas costas que nos collo. A ver a quen teña lombo ainda pa... No. E a ver a quen non. Porque xa é unha costumbre como a outra, non é... O xe non... Veixo moi ben. Eu... Dunha construcción antes os sacos de cemento, eu cheguei a descargarlos de 70 kilos. E descargar o cemento que viñan sacos de, non como agora, sacos de tela furados que queimaban a única. Vendo desde un acueduto de Villarreal de Álava ao Santo Son de Bilbao. E agora eu bueno, para eso xa somos anos, agora son 25 kilos e vexo, mal para escoller. Falta de costumbre, faltan os anos e non andan tan fortes, xa. Pero bueno. Bueno, pois, pues, sí, señor. E no medio foi a Mili, e onde lle tocou a Mili? Na Coruña. Na Coruña. A Mili foi un retrasado. Cantos anos se facían daquela? Canto lle tocou? Naquela, a miña quinta fixa, faía 9 meses. Foi a primeira quinta que hubo
E despois hubo un cedente de cupo, pero eu no, cando me chamaron non me presentei, o sea que non me presentei. Eu non quería ir como a, porque te metían en ese tren como os becerros para lá. Dixen, eu tiña cuartos, e todo, así, e dixen, pois eu vou despois, pago o viaxe, e non me levan así. Pero, vim aquí, e cando cheguei a min xa, declararon-me prófugo. Hostia. Prófugo, eh? Que non, que, non se presentara. Que estaba fuxido, bueno, sí, que non no presentarse a tropa. Eu, como desertor en Portugal? Non tanto. Porque desertor é que chamades. Desertor é cando estás dentro e sais. Aquí desertor é cando estás no exército. Sí, desertor é sí, cando estás no exército. Aquí en Portugal, acho que o desertor, non, quem non ia à guerra, nós tivemos guerra, não é? Nos anos 60 no ultramar. Quem não ia à guerra, quem fugia à tropa, era desertor. Portanto, ah, nunca lá estando, nunca lá estando. Aliás, se calhar passaram aqui muitos, por aqui, por Espanha. E prófugo é falta de uma apresentação quando te chamam. Pera, como então, estava? Então, já percebi. Eu estava em Astúrias e eu podia apresentar-me ali na caixa de Právia ou Oviedo. Eu só sabia bem, mas não presentei. E tudo era de aqui, é claro, as cartas a mim não me chegavam, porque não tinha a minha direção de lá. E presentei 15 dias depois, mas já me tudo que fazer um expediente. Esse expediente tinha que ir a Coruña, que era onde estava todo isso antes, e agora também ainda assim. E disseram-me, ao chegar a Orense, a Caixa de Recrutas, disseram, bueno, que queres quedar aqui ou ir... Dice, por un día o dos que dei quixar. Dice, non, isto por un mínimo 15 días. Vim para casa. E incluso deixei a maleta que lavaba en Orense xa, xa era unha trouxa. Os 15 días non me avisaron, o mes tampouco. Despois aquí me dixen, bueno, pois agora deixante para a quinta que vem, para a próxima quinta. Dice, e eu deixaron que non queria. Alabate outra vez en Caixa de Reclutas. E dixeron, pois ainda non veo nada de... Na Coruña, se é que a outra vez para casa, outro mes. Bueno, os dois meses chamaron. Botei a noite no quartel de Morense, comecei para outro dia para a Coruña. O dia que cheguei lá, baixaram da minha quinta de chorar bandeira de Parga. Ah, sei, xa não sei, já não chorei bandeira. Hasta para lá. Ao não chorar a bandeira, eu não podia fazer serviço. Pero non dixía nada, eu nunca dixen que non xurara ni nada. Porque despois de Coruña fun pa Ferrol, pa un destacamento pa Ferrol. Che ele e fixen guardias, e fixen todo sin usar bandeira. Tamén me daba, era o mesmo, ali non era, o sea, que era un destacamento, e quedaba, fazia guardia, cando acababa a hora, chamaba a outro, eu cheguei a fazer a dos dous de noite. Dormía o mesmo, que a mí non me podían arrastar por eso. E onde estaba en Ferrol? Estaba no Arsenal ou... No, estaba en Santa Marta de Ortigueira. Ah, claro. Sí. Uh-huh. En Santa Marta de América había ali unha compañía de teléfonos, andaban recorrendo a línea de teléfono, bueno, esas cousas así. Uh-huh. E foi onde terminei, en el vicio. Uh-huh. Terminei no... Despois fui a Pico de Ouro, onde... Numa compañía de toda a Costa da Morte, que era eso, onde estaban os cañóns de Nazca. As baterías, esas. As baterías, ese. Todo eso. Estuve ali destacado. E dali... Dali vim para casa, dar uma licencia e cando os outros. Mesmo. Uh-huh. E ainda botei dos días máis, porque tinha que pagar eu o viaje para vir. Eu disse, não, a mim todos os dias tens mais poder-me pagar. Botei 3 dias para depois pagar-me todo.